Quixera agora comentarvos así un pouquiño cuestión máis de intendencia do que van ser estes 2 días e o de por que está aquí. De primeiro voume poñer serio porque teño que facer unha reflexión que a verdade é que é bastante triste e que o que vades ver pasar por aquí van ser casi todo homes. De feito, señora concelleira, vai ser vostede a única muller que vai intervir porque tivemos 2 cambios de última hora de subir uns postos e subiu o nivel de homes do Congreso. Co cal, de inicio, esta silla está un pouco... Bueno, de inicio, esa disculpa, vale. A partir de aí, o por que estamos aquí, non? Estamos aquí un pouco porque desde Gestagua se planteou desde un inicio de que estaban nun momento de implantación de moita tecnoloxía, tamén se falaba de que aquí en Carballo, ostras, pois, que levamos enterrado, nunca mellor dito, cantidade de tecnoloxía, estamos poñendo, estamos facendo diferentes accións que entendían que deberían de ser coñecidas por outros concellos, non? Entonces de aí naceu esta idea, non? Trasladouselle ao Concello de Carballo porque é aquí unha das plazas na que están traballando e na que teñen feito, bueno, falaremos desto, vale, pero teñen feito unha captación, teñen feito bastante inversión en temas de auga e saneamento, e falando co Concello decía, home, por que non o levamos un pouco máis alá, non? Porque se pensaba que, se pensa, e eu estou en eso, de que había outros exemplos de accións que se realizaron no Concello a dar a coñecer, non? Que era un pouco que comentaba o representante da FEGAMP, o alcalde de Cervo, que era ese compartir ideas, non? Compartir cousas, non? Compartir cousas que se teñan feito por parte dos concellos. E de aí se optou por esta estructura, que vades ver que é unha estructura de un congreso convencional, pero que hoxe pola tarde temos unha acción que eu creo que é moi interesante, que, bueno, os que estades e as que estades anotadas, explico-vos un pouco máis en detalle en que vai consistir, e é que técnicos e responsables de área das partes de aforro enerxético, ciclo da auga e mobilidade nos van a comentar como se plantearon esas accións, que resultado tiveron, e vamos a facer unha saída empírica a poder vela, vale? Vámonos a desplazar a nova captación de auga que se fixo no Bardoso con un proxecto europeo fai uns anos, que gracias a eso pois non hai problemas de auga, temos 2 captacións aquí na vila. Que non se me escoita, vale. Así, mellor. Bueno, berro moito, non se escoita aí, non? Vale. Cámbiame de micrófono. Ben, despois, vámonos a desplazar a unha das caldeiras de biomasa que se instalaron, que a verdade é que é bastante espectacular e creo que é interesante coñecer unha das accións en aforro enerxético xunto co alumeado público que vamos poder ver, e despois pois nos acompañará a xente da, bueno, pois o arquitecto municipal e algún dos concelleiros da área a facer un percorrido e ver as accións de humanización e algunha acción máis como é, por exemplo, un referente en Carballo que é todo o que se fixo de arte urbana, non? Entón, eu creo que é unha acción bastante distinta, pero ao mesmo tempo interesante para aqueles que estades traballando nestas áreas, non? Bueno, non me lío moito máis. Temos agora a intervención de Jorge Quindimil, que lle teño que agradecer moitísimo a súa intervención porque de última hora se nos caiu a previsión que tiñamos de intervención do Ministerio, pero eu creo que a ponencia vai a ser igual ou quizás casi seguro que máis interesante que o que estaba previsto. O objetivo é o mesmo, a conferencia vai ser tratar sobre o mesmo tema que é a Estrategia Europea 2030. Jorge, que creo que xa está por aquí, non? Sí? Xa o vin por aí nunha foto. Jorge é vicedecano de Dereito da UDC e é profesor de Dereito Internacional e da Unión Europea. Estás por aquí, Jorge, sí? Estou, non sei se me escoita, sí.
Bueno, pois, se che parece, cando queiras, nos podes facer esta introdución, que, bueno, considerábamos que era a persona adecuada para facer unha conferencia inaugural como esta, vale? Gracias. Moitas gracias. Bueno, evidentemente non podo máis que comezar. Bueno, desculpade porque eu escoito retorno, non sei como podo facer porque me estou escoitando a min mesmo. Non sei se ao mellor teño que baixar o volumen ou algo. Agora, bueno, senón calquer cousa, por favor, avísademe aquí polo WhatsApp, por se non se escoita ben agora, non escoito o meu retorno, co cal entendo que si me estades escoitando. Ben, eu non podo máis que, evidentemente, comenzar agradecendo sinceramente que contarades comigo, Manuel, para este momento, aínda que fose, como ben indicastes, así en última instancia, causando un desequilibrio tamén de xénero, como tamén indicades, non? Lóxicamente, felicitándovos por este tipo de eventos, además, moi sinceramente, porque eu que veño traballando aí algún tempo tamén, sobre todo desde a perspectiva da cooperación internacional en relación co desenvolvemento sostible, bueno, pois penso que son consciente ou minimamente consciente da extraordinaria importancia que ten isto. E o ten, xa vou adiantando ese concepto que en eventos como este sempre me ven á cabeza, que é o do glocal, aquelo formulado, verdade, por Roland Robinson, o sociólogo escocés, que falaba da importancia da combinación do global co local. Eu vou a dar a dimensión global centrada na Unión Europea, para que despois se vexa, como seguramente xa todos os asistentes e ouvintes saiban, que todo este tipo de accións, todo este tipo de medidas que comentastes e que ides a abordar, teñen no fondo unha orixe internacional, unha orixe, eu aquí non me vou estender demasiado porque me pedistes que me centre especificamente na estrategia europea, no ámbito europeo, pero ten unha dimensión internacional moi evidente, desde hai varias décadas, sobre todo desde os anos 70, máis en particular desde os anos 90 e, sobre todo, como me centrarei no ámbito europeo, en particular nos últimos anos. É certo que non corren bons tempos para o mundo. Eu veño de estar precisamente hai uns días nun evento de tribunais internacionais aló en América e falábamos precisamente de que en termos de xustiza internacional, en termos de dereito internacional, evidentemente en termos de paz internacional, non corren bons tempos para o mundo. Mais ben ao contrario, estamos asistindo a algo, a unha serie de unha confluencia de acontecementos internacionais que prácticamente acontecen unha vez por siglo, seguramente nin sequera en todos os siglos, ¿no? Unha guerra de agresión en Europa, unha pandemia, unha confluencia de prácticamente dúas crisis internacionais, non saíramos aínda plenamente da 2008 para meternos xa nunha nova todavía de consecuencias impredecibles. Se a iso lle sumamos o crecemento de populismos, se a iso lle sumamos acontecementos como o Brexit, etc., o momento internacional é extraordinario. É extraordinario, non en términos evidentemente positivos, pero para os que nos dedicamos ás cuestións internacionais é apaixonante. De feito, ademais, en termos europeos, permitide que faga tamén unha pequena referencia introductoria ao que nos acaba de anunciar o portavoz de Irmáns de Italia onte mesmo, creo que foi, anunciando que no marco dun proceso de reforma constitucional que queren facer despois da elección de Giorgia Meloni, como saben vostedes, este domingo, plantea incluso revisar o principio de primacía do dereito da Unión Europea. Aquí non vou entrar en cuestións xurídicas, evidentemente, pero o poño como exemplo de que os desafíos son extraordinarios. Vamos a ver se están poñendo a proba as costuras do sistema internacional, se están poñendo a proba as costuras tamén da propia Unión Europea, pero, sen embargo, penso, fago esta introdución para contrastalo co ámbito do medio ambiente e da sostenibilidade, porque eu penso que no ámbito do desenvolvemento sostible este tipo de acontecementos, esta circunstancia na que estamos, pode ser positiva. Evidentemente, se salvamos o tema da guerra, se salvamos e se vamos librando dos grandes desafíos existenciais, o medio ambiente se pode ver e o desarrollo sostenible se pode ver moi favorecido. Eu penso, como mostrarei sobre todo na parte final da miña intervención,
que a Unión Europea e que a Estratexia Europea é un exemplo disto. Eu penso que se demostra con feitos, a Unión Europea está demostrando con feitos que nos últimos tempos, sobre todo ten habido unha aceleración moi forte nos últimos meses, desde logo desde 2020, nos atopamos ante un momento no que as accións, as medidas, os instrumentos da Unión Europea en materia de desenvolvemento sostible está experimentando unha aceleración nunca vista. Pero máis alá desta parte introductoria, temos que situarnos no contexto, como aquí se indicou, e xa se adiantaba, dos obxectivos de desenvolvemento sostible e a Axenda 2030. Se ven hai un momento certo no que se pode situar o nacemento destes obxectivos e desta Axenda, que é no ano 2015, temos que retrotraernos un pouco, eu non me vou retrasar demasiado no tempo, pero hai que entendelo no contexto da estrategia política global en materia de medio ambiente e desarrollo sostible, pero non só, porque os antecesores dos ODS foron os obxectivos de desenvolvemento do milenio. E estes non eran en particular medioambientais. O medioambiental era un elemento máis. Alá no ano 2000, e agora que acabamos de asistir tamén nos meses de setembro, se reúne ordinariamente a Asamblea Xeral de Nacións Unidas. E seguramente lle sone a vostedes porque os líderes mundiais pasan por ese estrado en Nacións Unidas, en Nova York, para, durante uns 10 minutos, falar o que cada un deles quere. Pois ben, nese contexto, no ano 2000 se formularon os obxectivos de desenvolvemento do milenio. Os obxectivos do milenio, como indico, non eran especificamente medioambientais. É certo que tiñan componente ambiental, pero moito menos do que tiñan ou que terían 15 anos despois, no ano 2015, os ODS, os obxectivos de desenvolvemento sostible, que son os que nos inspiran a día de hoxe. Os que inspiran as medidas que vostedes están tomando, os que inspiran a Unión Europea e os que inspiran a Axenda Política Global. Ben, é certo que máis nuns casos que noutros. Tamén farei algunha referencia en este sentido un pouquiño máis adiante. Claro, situémonos, por tanto, nese contexto global no que a Asamblea Xeral de Nacións Unidas, o máximo foro internacional que temos de máxima autoridade, formula unha axenda para o planeta. Eu aquí non lles vou, evidentemente, a soltar demasiados datos que vostedes coñecen seguramente moito máis que min acerca de deterioro ambiental, acerca de datos que, en definitiva, nos sitúan ante a necesidade e a urxencia de actuar medioambientalmente a todos os niveis. Simplemente apuntaría algúns datos un poquinho máis adiante relativos a eso. Pero ese tipo de problemática é a que sitúa a Nacións Unidas, a Axenda Política, como digo, global, ante ese desafío. En 2015, por tanto, fíxense que estamos falando de 2015, aínda que isto nos veña un pouquiño de atrás, se formula o desenvolvemento sostible alá polos anos 80, por certo, o formula a mesma persoa que a día de hoxe, a Noruega Brundtland, que a día de hoxe está encargada de facer o seguimento das medidas globais para loitar contra a pandemia. Unha persona de máxima autoridade. Nos anos 80 situada para enfrentar o desafío global do medio ambiente, do desenvolvemento sostible, a día de hoxe situada ao máximo nivel político, técnico, para loitar contra a pandemia e tratar de evitar que, lóxicamente, non volvamos a caer no mismo. No ano 2015, como digo, por tanto, Nacións Unidas formula os ODS, os 17 ODS, que seguramente todos vostedes coñezan, no marco da Axenda 2030, marcando o horizonte do ano 2030. Despois veremos que a Unión Europea, evidentemente, adopta estes obxectivos, adopta esta axenda, pero por unha razón tamén fundamental, porque a propia Unión Europea contribúe á formulación destes obxectivos e desta axenda, co cal é copartícipe, é corresponsable. De aí que a adopción sea total, e expoñerei varios exemplos neste sentido. Pero fíxense que non só é a Axenda 2030 ou os ODS, ano 2015, senón que no ano 2016, no marco das COP, das conferencias de Estados parte do Acordo Marco de Loita contra o Cambio Climático, se formula o Acordo de París.
Eu penso que aquí todo o mundo tamén coñece cal é o Acordo de París, o acordo para loitar, verdade, contra o cambio climático, ese acordo no que se poñen moitas esperanzas, moitas expectativas, sobre todo frente ao maltreito protocolo de Kioto. É certo que en principio está logrando unha maior acollida, en principio tamén se esperan maiores logros, marca tamén esa axenda política, co cal temos a día de hoxe e desde o ano 2015-16 unha axenda política global do desenvolvemento sostible marcada polo Axenda 2030, integrada polos ODS e de forma complementaria, pero tamén estructural e fundamental, polo Acordo de París de Cambio Climático. Pois ben, estas liñas son as que marcan toda a axenda da Unión Europea de cara a 2030 e, como lles direi un poquinho máis adiante tamén hacia 2050. A Unión Europea, evidentemente, o fai porque é unha líder mundial en materia de desenvolvemento sostible. Se tomamos os datos, eu revisaba onte, por exemplo, preparando esta sesión, os datos do informe de implementación dos obxectivos de cumprimento, dos obxectivos dos ODS, dos obxectivos de desenvolvemento sostible, os 10 primeiros países do mundo que cumplen de forma máis satisfactoria os ODS son europeos. E 8 son membros da Unión Europea. E os 3 primeiros son membros da Unión Europea. Finlandia, Suecia e Dinamarca están no top 3 de estados que cumplen no índice mundial de cumplimento dos ODS. E todos os estados membros da Unión Europea, os 27 actuais, están entre os 50 primeiros. O cal é moi significativo porque, así como estamos no top 10, tamén hai algúns estados membros da Unión Europea que aínda están bastante detrás en nivel de cumplimento. Pero incluso os que están por detrás en niveles de cumplimento se atopan entre os 50 primeiros. Co cal, a posición da Unión Europea en materia de desenvolvemento sostible é de liderazgo absolutamente mundial. Sobre todo, lóxicamente, non todos os obxectivos de desenvolvemento sostible se cumplen igualmente. Hai algúns que son, lóxicamente, moi mellorables. E aquí vostedes van a falar, por exemplo, de economía circular ou de modalidades de consumo ou produción sostible. Aí estamos moi atrás. Sen embargo, pues, lóxicamente, en outros como a loita contra a pobreza ou garantizar unha vida sana ou a promoción do benestar dos cidadáns a todos os niveis, estamos no top mundial. Isto debe combinarse, porque é fundamental, co carácter que ten a Unión Europea e os seus Estados membros como líderes mundiais, tamén na cooperación para o desenvolvemento. Aquí os datos seguramente os coñezan, con máis de 150 países de cooperación, a Unión Europea é líder mundial. Eu poñerei unha simple anécdota. Hai uns anos tamén me tocou preparar un traballo sobre o conflicto de Mindanao, en Filipinas, e tiña que buscar a óptica europea. E, naquel momento, dentro da miña ingenuidade en relación co conflicto de Mindanao, do que agora xa sei un pouquiño, pois dixen, bueno, pois non creo que vai haber ali, por distintas razóns, unha grande presencia da Unión Europea. Moito me equivoquei porque era exactamente o contrario. Co cal nos podemos atopar cunha presencia da Unión Europea a todos os niveis en todo o planeta, dunha forma prácticamente global. Incluso con países que non queren demasiado a nosa axuda. Eu sempre poño, por exemplo, o caso de Serbia, que está no marco desa órbita, nunha órbita dunha posible incorporación á Unión Europea. A Unión Europea lle está dando varias decenas de miles de millóns anuais, cando, por enquisas que se fan reiteradamente no país, os serbios non queren, moito menos despois da guerra de Ucrania, non teñen maior interés en entrar na Unión Europea. Sin embargo, a Unión Europea persiste nesa dinámica de cooperación e de inversión na paz, no desenvolvemento sostible en todo o planeta. Isto ven facendo, sobre todo, nun novo marco nun novo consenso en materia de desenvolvemento do ano 2018, no que, ou do que saiu, ademais dese consenso político, dese novo consenso en materia de desenvolvemento, saliu un instrumento que é fundamental, un instrumento de financiación novo, o instrumento de veciñanza, cooperación para o desenvolvemento e cooperación internacional, Europa Global 2021. E por que destaco isto? Porque este instrumento expresa, específica e continua os ODS. A Axenda 2030 se enmarca na Estrategia Europea 2030. É un instrumento do ano pasado que indica
literalmente que as medidas que presta apoio este instrumento deben inspirarse nos principios e obxectivos da Axenda 2030 do Acordo de París e da Axenda de Acción de Addis Abeba, que é a Axenda Internacional de Financiación do Desenvolvemento, que aquí, evidentemente, non lles comentarei. Deben, por tanto, contribuir a alcanzar os ODS. E o segundo obxectivo deste instrumento de financiación é a contribución á promoción do multilateralismo e ao cumplimento dos compromisos e dos obxectivos internacionais acordados pola Unión e sinala, en particular, os ODS, a Axenda 2030 e o Acordo de París. Lles podo facer simplemente unha pequena acotación, aínda que eu, evidentemente, non son experto en autoridades locais, lles fago a pequena referencia de que este instrumento incluso fala especificamente do rol das autoridades locales. E di que a Unión, no marco deste consenso, debe fomentar a colaboración estreita cas autoridades locales e debe consultalas. Debe lograr que participen na contribución ao desenvolvemento sostible e a aplicación dos ODS a escala local. E aquí xa se comentou tamén, eu isto vou a retomar despois no meu peche, nas miñas conclusións, en particular no que se refire á democracia, ao Estado de Dereito, aos dereitos humanos e ás liberdades fundamentais. Por tanto, considéranse as autoridades locais, os concellos, como proveedores básicos de servicios sociais e deben estar en primeira liña da consecución dos obxectivos dos ODS. Pero vayamos xa directamente ao que é a estrategia da Unión Europea 2030. Claro, isto debe levarnos a falar do vínculo entre a Unión Europea co desenvolvemento sostible. Non especificamente co medio ambiente, porque co medio ambiente a relación é antiga da Unión Europea. Igual que no ámbito internacional, esa simbiosis entre a Unión Europea e as relacións internacionais e o dereito internacional é histórica no ámbito do medio ambiente, no ámbito, desde logo, tamén dos dereitos humanos, da contribución á paz, pero no ámbito específico do medio ambiente é moi claro, é moi evidente. Sen embargo, no ámbito especificamente europeo, a sostenibilidade non chega prácticamente ata os anos 90. Hai que lembrar que no ámbito internacional prácticamente non chega ata os anos 80, co cal é un concepto, como seguramente saibam vostedes, relativamente recente. Efectivamente, no marco da revisión do quinto programa de acción sobre o medio ambiente, os sucesivos programas de accións do medio ambiente da Unión Europea, que se viñan revisando, que se viñan formulando, pois ben, no ano 95 se empeza a incorporar o concepto da sostenibilidade. E así se fala o título foi Hacia la sostenibilidade no ano 95. Eso, efectivamente, foi marcando un eixo estructural dos programas medioambientais da Unión Europea desde entón. Cunha pequena inflexión no ano, pequena grande, que terminaría sendo gran inflexión no ano 2008, como se poden imaginar, como consecuencia da crise económica. A crise económica situou en primeira liña a necesidade de centrar os esforzos na economía e se deixou un pouco de lado o medio ambiente. Sen embargo, isto non durou moito, porque xa no ano 2010 e desde entón ata agora esta foi unha constante, a Unión Europea ven buscando un crecemento económico compatible cun desenvolvemento sostible. Este é un dos grandes dilemas, un dos grandes desafíos, tanto para a Unión Europea como para todo o planeta. É posible conseguir crecemento económico sen penalizar o medio ambiente? É posible, por tanto, acadar o desenvolvemento sostible, que, en definitiva, o concepto que busca combinar o desenvolvemento económico coa protección do medio ambiente e xa, nos últimos tempos tamén, da saúde humana. Ben, como lles comentarei un poquinho máis adiante, sí é posible. A Unión Europea ven demostrando que é posible, con datos, ter un incremento do PIB, ter un incremento da economía e, ao mesmo tempo, ir reducindo os impactos sobre o medio ambiente. En calquer caso, no ano 2010 se marca o horizonte 2020. En aquel momento, o obxectivo era a Europa 2020, buscando, literalmente, un crecemento intelixente, sostible e integrador.
Agora ben, isto cambia a raíz dos ODS. En 5 anos se formulan os ODS desde o ano 2010. Isto cambia que a Axenda 2030, cambia cos ODS e cambia co Acordo de París. E cambia radicalmente ata o punto de que o que temos agora en riba da mesa e desde entón é un enfoque absolutamente integral. O que temos en riba da mesa é a procura de políticas profundamente transformadoras, tanto no ámbito económico como no ámbito social e, por suposto, no ámbito medioambiental. Esa combinación dos tres elementos é absolutamente estrutural. Non hai un ámbito da Unión Europea, non hai unha política da Unión Europea que non teña ou que non deba ter un impacto ambiental, unha medición de impacto ambiental, unha valoración de impacto ambiental e, desde logo, unha contribución a esa Axenda 2030. Por tanto, temos aí un compromiso a todos os niveis, en todos os sectores e con todos os actores. É aquí onde, lóxicamente, vostedes teñen todo o protagonismo. Me vou aproximando un pouco ao final, coas dúas últimas referencias que lles quero facer, que son dúas ou tres últimas referencias que son fundamentais. E xa nos vamos acercando moito no tempo, porque nos temos que situar no ano 2019, no marco previo á pandemia, e veremos despois que acontece durante e no momento posterior á pandemia e incluso despois da guerra de Ucrania. Porque esa liña que viña trazando a Unión Europea de protección ou de procura do desenvolvemento sostible se ve afectada, como se poden imaginar, tanto pola pandemia como pola guerra de Ucrania. Pero en ambos casos non para frear a Axenda 2030, senón para impulsala. Esta idea é algo fundamental que espero que polo menos quede clara no punto final da miña intervención. No ano 2019, a Unión Europea, a Comisión Europea, que a cabeza pensante, impulsora das normas e das políticas que finalmente teñan que levar a cabo o Consello de Ministros, o Consello da Unión Europea e o Parlamento, publicou un fundamental documento de reflexión para unha Europa sostible de aquí a 2030. En xaneiro de 2019 publica este documento de reflexión que o que busca é plantear, poñer en riba da mesa unha visión do desenvolvemento sostible da Unión Europea e do cumplimento dos ODS a longo plazo. E para iso parte dunha serie de datos que, como lles digo, lles adiantaba antes, non lles vou a abrumar, evidentemente, vostedes os coñecen moito mellor que a min, pero que dous ou tres deles son relevantes, porque son o que marcan a conciencia que a Unión Europea ten da importancia e da urxencia de loitar nesta liña. Por exemplo, un dato global. A humanidade a día de hoxe, a día de 2019, pero enténdame que prácticamente a día de hoxe, se está consumindo o equivalente a 1,7 planetas Terra. É dicir, os recursos da Terra están, xa non é que se estean consumindo un 100%, senón que incluso un 70% por riba do máximo ou da totalidade. Isto, evidentemente, supón un impacto brutal, descomunal, no consumo mundial de recursos, que se incrementou por 14 no período do último século. E, lóxicamente, as previsións, se non se cambian os patróns de consumo, os patróns económicos, de produción, etc., é de incremento todavía maior daqui a 2050. Por tanto, o pasado en este sentido sí que nos marca o futuro, non é en outros ámbitos, como, por exemplo, na política ou no dereito, pero sí no ámbito medioambiental. No ámbito específico da Unión Europea, temos un consumo que seguramente vostedes todos coñezan, porque hai mesas en este congreso que van a tratar desta cuestión. Máis do 25% das emisións de efecto invernadero na Unión Europea proveñen da mobilidade, en particular do transporte, non só do terrestre, pero principalmente do terrestre. E a produción de alimentos, sobre todo os que son estabulados, os que non parten dunha produción ecolóxica, supoñen máis do 11%. Co cal temos que tanto o transporte como a produción de alimentos nos sitúan en prácticamente un 40% das emisións de gases de efecto invernadero en toda a Unión Europea.
Por non falar, lóxicamente, de que as subvencións siguen sendo extraordinariamente importantes os combustibles fósiles, algo que, como veremos, a Unión Europea tamén vai a tratar de salvar a través de algunhas súas medidas, sobre todo en materia de fiscalidade. Claro, é evidente que non se pode medir só o impacto nin só os efectos na Unión Europea, senón tamén en terceiros países ou desde terceiros países. Por exemplo, se calcula que o 40% da huella de carbono que ten a Unión Europea se produce fora da Unión Europea. Veremos en este sentido que tamén a Unión Europea ten medidas para loitar contra os efectos, os gases de efecto invernadero fora do territorio da Unión Europea. Por eso vemos que, por eso comenzaba, e vou a terminar na liña da importancia mundial, da importancia global que ten a Unión Europea. E xa vou terminando, non quero estenderme demasiado, me vou acercando prácticamente aos 30 minutos de intervención. Nesa transición hacia Europa 2030, esa Axenda 2030 na Unión Europea o que busca é, como se poden imaginar, como xa estaba adiantando, unha economía climáticamente neutral, hipocarbónica, na que haxa un uso eficiente de recursos e da biodiversidade. E, como decía, en pleno cumplimento da Axenda 2030 e dos 17 ODS. Elles se adiantaba antes, isto é posible ou non é posible? É posible realmente que teñamos un modelo económico que sexa compatible co medio ambiente e ca saúde humana? Pois sí, non podemos, evidentemente, botar as campanas ao hogar, non podemos, lóxicamente, ser autocomplacentes con isto, pero a Unión Europea demostra que sí é posible. Porque os datos, por exemplo, estamos falando dun período relativamente amplio, entre 1990 e 2018, na Unión Europea, falo da Unión Europea en este caso, as emisións baixaron un 23%, mentras que o PIB da Unión creceu un 61%. É certo que estamos falando de datos globais. É certo que, lóxicamente, isto tamén vai por barrios. As emisións non son o mismo nun país que son noutro. A mellor un país está sendo moi complacente cas emisións e outro está deteriorando moito o medio ambiente con emisións. É certo. Lóxicamente, despois temos que ir ao miúdo. Pero os datos, en xeral, mostran que é posible. Por tanto, a Unión Europea demostra que estamos ante un horizonte posible de lograr un desenvolvemento sostible. Claro, sobre esta base a Unión Europea é extraordinariamente ambiciosa. Vostedes se poden imaginar que tanto no marco deste documento de reflexión sobre Europa 2030 como o que lles direi na parte final da miña intervención, que é o pacto, o Green Deal, o Pacto Verde Europeo, son extraordinariamente ambiciosos. Ata o punto de que hai quenes critican incluso esta ambición a veces desmedida. Isto xa é máis subxetivo. Evidentemente, non só se trata de titulares, non só se trata de grandes formulacións ou grandes metas, se trata de implementar as medidas que permitan alcanzar esas metas. Eu penso que a Unión Europea vai en esa liña. Eventos como os que vostedes están celebrando hoxe aquí son proba disso, que un evento desta dimensión, un evento que ten como obxectivo único o cumplimento desta Axenda 2030 é algo que, lóxicamente, vai en esa liña. Non estamos ante titulares, de vostedes depende, lóxicamente, que non sexan só titulares nin metas, senón, evidentemente, logros. En este sentido, a Unión Europea, como eu decía, é extraordinariamente ambiciosa. Marca uns fundamentos de estrategia de desenvolvemento sostible que eu non lles vou a reproducir aquí, porque eu xa vin pola axenda que vostedes teñen que coñecen e saben cales son. Básicamente, esta Axenda 2030, esta Axenda de Desenvolvemento Sostible, se articula en torno a 4 grandes fundamentos. Formulados así como, yo os leo literalmente, de la economía lineal a la economía circular, saben perfectamente de que se trata, sostenibilidade de la huerta a la mesa, formulación, lóxicamente, dos patróns alimentarios. En terceiro lugar, a enerxía, os edificios e a mobilidade e a transición socialmente xusta. Eu volverei brevemente sobre estas cuestións ao final, cando lles fale xa nestes últimos minutos do Pacto Verde Europeo. Porque isto, e con isto xa vou terminando, o Pacto Verde Europeo é a gran formulación, a gran parte da estrategia da Unión Europea para
para implementar a Axenda 2030 e para acadar os ODS. O Pacto Verde Europeo, o Green Deal, que seguramente coñecen incluso a veces máis como o Green Deal que o Pacto Verde Europeo, recordando aquel New Deal, verdade, para a recuperación dos Estados Unidos despois da crise do crack do 29, un pouco vai nesa liña, nunha liña de un pacto rupturista, un pacto transformador, un pacto que non deixe fora ningún sector e ningún actor para a consecución desta Axenda 2030. Básicamente, lles dou as grandes ideas finais do Pacto Verde, lles dou as últimas ideas das medidas e xa remato. Como lles digo, o Green Deal é a folla de ruta que ten a Unión Europea para acadar esa Axenda 2030. En definitiva, é o gran marco de referencia para que a economía da Unión Europea sexa sostible. Nin máis, nin menos. En este sentido, é o grande pacto a nivel mundial. É a Unión Europea o primeiro actor, a Unión Europea e os Estados membros, o grande actor en este sentido. Despois virían outros, e hai outros que se están sumando. De feito, a Unión Europea recibiu críticas inicialmente por estar soa, prácticamente, non? Cando, ademais, non é a grande responsable a nivel mundial das emisións, por exemplo, de gases de efecto invernadero. Sen embargo, paulatinamente se foron sumando outros actores, tímidamente, é certo, pero Estados Unidos, China, Sudeste Asiático, un pouco van entrando paulatinamente cas súas reservas, lóxicamente, en esta liña. O Pacto Verde busca grandes obxectivos, ambiciosos obxectivos. Nada máis e nada menos, en primeiro lugar, por exemplo, a neutralidade climática. E van a ver que todos os obxectivos teñen unha traslación a nivel práctico, a nivel local, e seguramente os teñan escoitados dun xeito ou outro nos medios de comunicación, porque están presentes continuamente. A neutralidade climática en 2050. A Unión Europea busca ser o primeiro continente no mundo climáticamente neutro, o cal busca unha reducción inicialmente das emisións. Eu aquí non vou entrar en grandes detalles porque parto da idea de que basicamente todos coñecen en grandes liñas polo menos este tipo de accións. O ano pasado tivemos un gran logro en este sentido que foi a Lei Europea do Clima, que busca que incluso esa neutralidade climática sexa xurídicamente vinculante para os Estados membros. Isto é algo que, lóxicamente, vai a ter unha consecuencia, ou debería poder ter unha consecuencia práctica, real, extraordinaria. En segundo lugar, busca a transformación radical da economía e da sociedade. Vostedes son conscientes disto tamén, porque vin que no programa teñen mesas e teñen actividades, teñen ponencias que van en este sentido. Tratando de adaptar todos os sectores aos obxectivos climáticos, tratando de loitar contra os sectores de población vulnerables e contra a pobreza enerxética, que ao fío da guerra de Ucrania, como saben, se poden imaginar, se veu incrementado. Buscan, lóxicamente, o incremento das enerxías renovables, dos transportes limpios, da mobilidade, do aforro enerxético, etc., como se poden imaginar. Me quero centrar en dous ou tres aspectos que son fundamentais e que se comentaron tamén aquí, penso que foi polo alcalde, polos intervintes iniciais. O tema da mobilidade sostible, o tema incluso dos edificios. Porque o que busca a Unión Europea é, como se pode imaginar, como seguramente xa saiban, que toda a mobilidade terrestre, aérea e marítima vaya na liña da neutralidade climática. Evidentemente, isto non é sinxelo, evidentemente este é un obxectivo mayúsculo, evidentemente isto dá lugar a un grande titular, pero, para que se faga unha idea, da dimensión do obxectivo e da dificultade do obxectivo, se busca que no ano 2035, todos os turismos, todos, sexan de cero emisións, todos. Claro, este é un desafío mayúsculo, porque para o 2035 non falta tanto, faltan apenas 12 anos. Isto supón que poida haber 30 millóns de vehículos sin emisións, tendo en conta que no ano 2020 só se matriculou 1 millón de vehículos sin emisións. O desafío extraordinario, hai que multiplicar por 30 o obxectivo ou os datos que temos prácticamente a día de hoxe. En calquer caso, o obxectivo está en riba da mesa e, igual que sucedeu cos ODMs ou cos ODS, pode ser que non se consiga, pero o camiño seguramente non se abandone xa de ningún xeito. No ámbito da renovación de edificios, o destaco porque a intervención do alcalde me fixo recordar este aspecto,
que se busca reducir tamén o consumo enerxético de emisións dos edificios, que son responsables do 40% de consumo enerxético de toda a Unión Europea e do 36% das emisións. Se busca que no ano 2030 a renovación de edificios acade os 35 millóns en total. Isto supón que, polo menos anualmente, se deba renovar o 3% de todos os edificios públicos. Polo que vexo, polo menos no Concello de Carballo, isto está sucedendo. Non? Ben, como digo, como lles dixen ao principio, eu non quero abraialos con datos, isto non ten maior sentido, porque fundamentalmente xa os coñecen todos, pero sí quero rematar, e con isto vou rematando, estou chegando xa aos casi 40 minutos, cas medidas, cas accións. En que se está materializando isto? Estes obxectivos, estes titulares, estas grandes metas, como se van a procurar? Que está facendo a Unión Europea para que isto poida sair adiante? Pois podemos decir que a adopción de medidas é tan ambiciosa como os obxectivos que se procuran. É dicir, de momento, temos que ser optimistas no sentido de que as medidas que están enriba da mesa, moitas delas xa adoptadas, moitas delas xa en vigor, son proporcionais ao nivel de ambición dos obxectivos. Desde directivas de eficiencia enerxética, de enerxías renovables, de fiscalidade da enerxía, de infraestructura para combustibles alternativos, por exemplo, o que teña que construirse parkings non só con puntos de toma de enerxía eléctrica, senón tamén con infraestructuras por debaixo para ampliar eses puntos a futuro. Estrategias forestais, de comercio de emisións, fondo social para o clima, pensado, entre outras cousas, para protexer as familias e os sectores ou grupos máis vulnerables, sobre todo a pobreza enerxética. Non? Evidentemente, como vostedes tamén saben, a consecución dos ODS nin é gratis, nin é barato. Se calcula que se necesita unha inversión de 260.000 millóns de euros anuais adicionais. Isto está falando ou estamos falando en términos de presuposto da Unión Europea de aproximadamente acadar o 25% do presuposto de toda a Unión para a acción contra o clima, a favor do clima, contra o cambio climático e accións climáticas en xerais, para que se den conta e o están vivindo tamén nas súas actividades diarias. Un tercio dos prácticamente 2 billóns de euros dos Next Generation, prácticamente un tercio, vai destinado a accións vinculadas co Pacto Verde Europeo. Termino simplemente cas medidas que se veñen adoptando ao fío da guerra de Ucrania. Eu lles dixen que a pandemia reactivou e impulsou a Axenda 2030, incluso con horizontes hacia 2050, por exemplo, a neutralidade climática que lles adiantaba antes, pero tamén a guerra de Ucrania. A guerra de Ucrania puxo enriba da mesa, por eso lles dicía ao principio que eu quero ser optimista con que polo menos algo positivo poida sair de todo este negativo en materia de desarrollo, desenvolvemento sostible, porque, como ben saben, a guerra de Ucrania puxo de manifesto moitas debilidades da Unión Europea, en termos políticos, en termos militares, en termos de política exterior, pero tamén en termos enerxéticos, fundamentalmente. O que deu lugar a que as últimas medidas no marco, porque contribúen tamén ao Pacto Verde Europeo, teñan que ver incluso cas últimas de setembro, da proposta da Comisión Europea para intervir de forma urxente e con carácter de emerxencia o mercado para reducir as facturas enerxéticas dos europeos. Agora mesmo todos estamos dun xeito ou outro pensando en se apagamos ou non apagamos a luz, se poñemos incluso ou non poñemos corbata, hasta ese nivel casi máis anecdótico, pero que é significativo de como a Unión Europea ao fío da guerra de Ucrania se deu conta de que é fundamental replantear e activar a nosa independencia enerxética ou, polo menos, minimizar a nosa dependencia de actores tan pouco fiables como, en este caso, Rusia. E xa finalizo. Eu penso que a Unión Europea ou a estrategia da Unión Europea é unha estrategia tan ambiciosa como necesaria e verosímil. Eu penso que aquí non estamos xa só falando de literatura, de grandes titulares, de grandes proclamas, senón que estamos, lamentablemente, gracias á guerra de Ucrania e á pandemia, ante unha realidade que xa é irreversible. Outra cosa é que se consigan os obxectivos nos prazos
nos números e nas porcentaxes que se teñen marcadas. Pero se algo se pon de manifesto é que a Unión Europea, os seus Estados membros e os concellos integran un modelo de democracia social que conduce claramente, como se demostra nos índices que estamos cumplindo ano tras ano e que estamos encabezando ano tras ano a nivel mundial, permiten alcanzar ese desarrollo sostible no ámbito económico, no social e no medioambiental. En este sentido, lóxicamente, retomando a idea inicial, os concellos non son nada máis e nada menos que esa primeira liña, esa liña fundamental para conseguir obxectivos que son, en definitiva, globais. Moitas gracias. Moitas gracias a ti, Jorge. Creo que foi tremendamente ilustrativo da situación na que estamos e un moi bo adianto para todo o que vai vir a partir de agora no Congreso. Moitas gracias. Moitas gracias a vos. Agora acompáñanos Gonzalo Mosqueira, que vai vir acompañado de outros dos compañeiros do seu departamento. De Judith Ponset, que é técnica de augas, e de Carlos Chantero, que tamén é técnico do departamento. Agora arrancamos co Congreso. Isto está no programa un pouco antes, pero entramos xa en materia, vale? Isto sería parte do tema que vamos a tratar principalmente hoxe, que é o tema da auga, do ciclo da auga. Hai dúas leyes que están agora en riba da mesa e que foi tamén unha das... Non vai? Sí? Hai máis por aquí. E que están agora arriba da mesa, que unha delas é a lei de augas e outra é unha das que vamos a tratar mañá, que é a nova lei estatal de residuos, non? Que eu creo que todos os que estades ou traballades nos concellos pois as tedes moi presentes, non? Entón, bueno, eu sin máis dilación, Gonzalo, un saúdo, por certo, que nos conocemos de tal, pero non nos coñecíamos presencialmente. Entón, bueno, pois por min xa, se queredes, creo que temos unha... A primeira presentación cal sería? Están numeradas, din. Por 1, 2, 3. Bueno, olvidouseme, aproveito para comentarvos que estamos nun edificio que foi, venme a pelo da conferencia anterior, que foi construído tamén con fondos europeos en gran parte, que é un edificio dedicado a toda a promoción de emprego dentro deste concello. De feito, hai dependencias tanto da Xunta, está tamén os empresarios, os xóvenes empresarios de Carballo teñen aquí desde fai pouco tamén sitio, están as instalacións dedicadas a emprego e tamén parte das instalacións dedicadas a agro. Pero tamén temos unha escola de hostelería que está agora para arrancar un novo curso e que é donde despois nos vamos ir tomar o café. Vale, que vai ser nas instalacións, vai ter coñecer as instalacións que a verdade que son bastante impresionantes da escola de hostelería, que xa vos indicarei ao final do pasillo. Que é importante tamén, non é solo... Parece que hai alguna cuestión técnica aí pendente. Ben, entón, Gonzalo é o xerente... Son o xerente de Augas de Galicia. Se queres, aínda que non haxa a presentación aínda disponible, coa nova lei. Vou introducir un poquinho o tema, que, bueno, primeiro agradecer a organización do Congreso, que, bueno, parecenos que está moi ben que se organicen que estas iniciativas e que se organicen este tipo de congresos,
bueno, porque son temas de actualidade, de interese para todos, entón é moi importante pois, que se poden poner en común as cuestións. Entón, dentro de toda esa temática, nos pues, ímonos centrar na parte de auga, ainda que está moi relacionada, pues, por exemplo, con toda a ponencia anterior, porque todo o que facemos pues, está totalmente alineado pues, con esa folla de ruta que se marca desde Europa, bueno, como vimos ver na presentación de agora, non? Entón, nos imos presentar unha lei moi concreta, que é a Lei 1/2022, que se aprobou fai pouco, fai un mes prácticamente, e que entrou en vigor o 1 de setembro deste ano, non? Entón, unha lei de actualidade, pero, bueno, como vimos ver, digamos, é unha lei que forma parte xa dun corpus legislativo que temos tanto a nivel europeo como a nivel estatal e autonómico, non? Non é unha lei illada, senón que é unha lei que forma parte de outras, non? Entón, para entendela ben, hai que entendela nese conxunto de leis que hai, non? Vale, entón, bueno, vou ir explicar un pouco os aspectos concretos da lei, un pouco a idea da presentación é eu vou facer unha introdución a esa lei e despois imos explicar dúas cuestións concretas. Dentro da lei hai unha parte, bueno, pois a máis tributaria que vai explicar Carlos, que, bueno, pois é especialista nese tema, e despois queríamos tamén, digamos, explicar unha parte que xa non é a lei, senón o que estamos, os traballos que estamos iniciando nós para responder desde Augas de Galicia as obrigas que nos impón a propia lei, non? Que as estamos englobando estes primeiros traballos no plan de saneamento e o que vai presentar Judith, non? Entón, ese é un pouco, bueno, como estamos organizando esta presentación, non? Entón, bueno, con respecto á lei, pois imos ver un pouco cal é o punto de partida, de onde partimos para, non? Por que é necesaria esta lei? Entón, bueno, estamos falando de auga, é moi importante para min este esquema, resume moi ben o que é a auga, non, os principais aspectos en relación á auga, non? Entón, todos sabemos que hai un ciclo natural da auga e un ciclo do uso da auga que, bueno, nesta lei se chama ciclo integral da auga, a veces se chama ciclo de uso da auga, ciclo urbano da auga, bueno, nesta lei falase de ciclo integral da auga, que é pois, todo digamos, o percorrido que fai a auga desde que se capta ata que se devolve ao medio. Vale? Entón, esta diapositiva eu creo que resume moi ben todos os aspectos que hai que ter en conta sempre que falamos de auga e sempre que tratamos de xestionar a auga. Que, por un lado, está o ciclo natural da auga, que digamos, o punto de partida pois son eses ecosistemas acuáticos que hai, non? E todo ese ciclo pois conleva unha serie de procesos, non? De evaporación, chuvias, correntía, etc. Pero, digamos, desde a perspectiva dos sectores de auga, o núcleo son eses ecosistemas acuáticos e esta parte do ciclo natural da auga, pois o seu objetivo é que estes ecosistemas acuáticos estean no mellor estado posible. E eses ecosistemas acuáticos tamén son o punto común entre o ciclo natural de auga e o ciclo integral da auga, porque ese ciclo integral da auga que usa a auga, pois o punto de partida son tamén eses ecosistemas acuáticos. Entón, o eixe de toda a xestión da auga ten que ser sempre eses ecosistemas acuáticos, que é a garantía de se eses ecosistemas están en bo estado, se a auga é de calidade, se hai cantidade suficiente, pois todo funciona ben. Cando empeza a fallar algunha destas cuestións é cando empeza a haber problemas, non? Entón, bueno, pois isto é un pouco o resume da xestión da auga. Nesta lei, ímonos centrar nun aspecto que ata agora pois non estaba moi regulado, que é o tema da xestión do ciclo integral da auga, é dicir, de como se xestionan cada un deses pasos que temos aí na pantalla, da captación, tratamento, distribución, uso da auga, recollida, depuración e vertido, para que todo se sea compatible con eses ecosistemas acuáticos en bo estado. Isto é o objetivo fundamental desta lei, non? O objetivo que hai detrás desta lei. Porque o que vemos nós, e, bueno, supono que todos que estades relacionados ca auga vedes tamén, é que sí, esta fotografía é moi bonita, pero a realidade é que
ás veces, digamos, os procesos non son así, senón que empeza a haber outros fluxos de auga que desvirtúan todo e fan que eses ecosistemas acuáticos, pois a veces, debido a esta parte do ciclo integral da auga, pois non sexan como teñen que ser, non? Que son eses fluxos de auga que se producen cando hai fugas de auga, non? Que se producen cando as escorrentías de auga entran directamente nos colectores de saneamento, cando os colectores teñen alivios, non se depuran e producen directamente vertidos, vale? Cando directamente non hai unha depuradora e o uso a auga usada vértese en un tipo de tratamento, todos eses fluxos pois son un pouco os que intentan, digamos, nesta lei poñer o foco e dar algún tipo de medida para mellorar e intentar que esos fluxos de auga pois se reduzan o máximo posible e a xestión da auga pois contribúa tamén a que eses ecosistemas acuáticos estean no mellor estado posible, non? Este é un pouco o punto de partida e, bueno, como xa sabedes todos, digamos, o ciclo natural da auga, pois en xeral xestiónase desde as demarcacións hidrográficas, desde as confederacións hidrográficas, ou no caso de Galicia Costa, no, que pertence Carballo, pois desde Augas de Galicia, que ten as competencias das confederacións hidrográficas, e despois temos o ciclo integral da auga, que todo ese proceso de uso da auga, pois que se xestiona fundamentalmente desde os concellos e a administración autonómica pois ten un papel un pouco máis macro de ordenación e de planificación, non, de toda esa xestión. Como dicía, digamos, esta lei enmárcase en todo un corpus legislativo que hai, que xa todos coñecedes. Hai, pois, a nivel europeo, pois, está a Directiva Marco de Auga, a nivel estatal está a Lei de Augas estatal, a nivel autonómico, pois, hai a Lei de Augas de Galicia, que é a Lei 9/2010, e despois hai unha serie de regulamentos, non? Entón, todo este corpus, pois, digamos, establece moitas medidas, establece e regula moitos aspectos, tanto do ciclo natural, fundamentalmente do ciclo natural da auga, e con respecto ao ciclo integral, pois moitas cuestións concretas de como ten que ser a auga para poder captala, como teñen que ser os vertidos para devolverlo ao medio, pero ningunha delas entraba en detalle en todo o proceso de xestión da auga desde que se capta ata que se verte. Ese é un pouco onde se centra esta lei. Entón, ben, por que nós creemos que é necesario mellorar esa xestión do ciclo integral da auga? Bueno, aínda que o mellor non se entende ben, temos aí un par de fotografías de cousas que pasan. A primeira fotografía é unha rede de colectores onde, bueno, pois porque ás veces as redes de colectores están moi próximas aos ríos, outras veces porque están moi próximas ao mar, pois hai moitas situacións que hai que evitar nas que esas augas de río, esas augas de mar se acaban metendo nas redes de colectores. Esos son eses fluxos que antes indicaba, non? Hai outras veces vemos aí a imaxe, non, de un tornillo dunha depuradora onde está entrando o río. Eso implica que están entrando os peixes na depuradora, eses peixes morren no tornillo. Esas son cousas que están pasando na realidade e que son aspectos nos que esta lei intenta incidir para que non pasen, non? E igualmente pasa ao contrario, é dicir, tamén hai moitas situacións nas que a auga sae do colector. Sae porque o colector non ten capacidade, porque pois o mellor ese colector pois empezaron a conectar fontes, empezaron a conectar mananciais, hai unhas augas pluviais que molestan un pouco, bueno, pois que se conectan ao colector que pasa polo lado, en lugar de seguir o seu fluxo natural, vale? Esas son cuestións que se tratan nesta lei que hai que evitar. A auga ten que estar nos ríos, toda a auga que sexa posible o seu sitio é o río, eso é unha idea moi importante. Vale, que máis cousas vemos? Bueno, pois, por exemplo, pois as Augas de Galicia, pois temos analizado como funcionan os abastecementos, non? Pois vemos que hai moitos concellos que teñen déficits de xestión dos abastecementos, vale? Hai unha lei moi importante que non vou falaros en detalle dela, que é a Lei 9/2019 de garantía do abastecemento en situacións de seca, non, que é máis enfocada a situacións de sequía, pero que xa establece tamén unha folla de ruta para mellorar eses abastecementos. Ben, esta lei pois tamén complementa aquela outra, non? Tamén temos analizadas moitas depuradoras, nos desde Augas de Galicia temos a obriga de reportar a Europa o funcionamento das depuradoras de máis de 2.000 habitantes equivalentes, e entón, bueno, pois, como parte dese reporte, pois analizamos e tratamos de
de axudar os concellos na xestión desas depuradoras e, ademais, nós explotamos 29 depuradoras, non? Entón, dese coñecemento, pois sabemos que hai marxe de mellora nas explotacións desas depuradoras, vale? Pois ese é un tema fundamental. Vemos tamén, bueno, pois eso, que hai fugas de auga de vez en cando, que hai que tratar de evitar, que son hoxe en día, digamos, non podemos permitirnos como sociedade ter esas fugas, e tamén hai aspectos enerxéticos que están contribuindo moito a que os custos da xestión do ciclo integral de auga, da xestión dos abastecementos dos saneamentos, sexa moi elevada, e tamén nesta lei hai medidas para contribuir, tratar de reducir eses custos, non? Entón, este é un pouco o punto de partida en que creemos nós que se pode mellorar a xestión do ciclo integral da auga. Ben, pois, creemos que se pode mellorar pois cun marco xurídico que, de algún modo, recolla toda esta situación, que contribúa a profesionalizar a xestión da auga. Nos creemos que unha xestión da auga máis profesional, non? Aquí estades moitos técnicos, pois nós creemos que o vosso labor na xestión da auga é fundamental para que esa xestión sea a óptima, entón, neso incide tamén a lei, e, bueno, a lei incide tamén en que en determinadas situacións pode haber concellos que necesiten apoio técnico e a administración autonómica pois ten que abordar ese apoio técnico. Entón, a lei tamén incide en como se pode axudar desde a administración autonómica a eses concellos que teñan problemas na xestión da auga. E, en xeral, pois, esta lei pois tamén incide en determinados aspectos que moi relacionados coa auga, como son o cambio climático. Hai moitos aspectos de microcontaminantes, de microplásticos, de digitalización, superbacterias, etc., nos que tamén hai que ir pouco a pouco traballando para mellorar toda esa xestión. Bueno, pois nesto incide tamén nesta lei, non? Nesta lei, outro aspecto no que se incide é en tratar de buscar unha escala de xestión adecuada, vale? De partida, digamos, a xestión do ciclo integral da auga é unha xestión municipal, así o establece, digamos, a lei de bases de réxime local, pero a realidade a veces non responde claramente á realidade xeográfica ou geográfica, non a esa digamos, a delimitación dos concellos, non? Entón, a veces a auga vai máis aló do que é un concello, non? Entón, pois, abrir vías para que esa xestión que xa ten un carácter máis supramunicipal se poida desenvolver adecuadamente, pois tamén creemos que algo que hai que abordar, non? Hai experiencias, hai consorcios, hai mancomunidades que xestionan a auga, bueno, pois niso hai que seguir traballando, non? E tamén creemos que a sociedade ten que ter un papel relevante na xestión da auga, non? Desde a nosa perspectiva, pois, salvo cuestións moi concretas ou situacións moi concretas, a sociedade en xeral está moi desvinculada do que é a xestión da auga, non? Entón, vemos un pouco como unha sociedade que ten claros os seus dereitos en relación a moitas cousas, pero a auga tamén, pero os dereitos sempre suponen obrigas, non? Entón hai que ver ben como transmitir á sociedade o que implica a xestión da auga, non? Cales son os dereitos, pero tamén cales son as responsabilidades que temos cada un de nós nesa xestión da auga, non? Entón, niso, pois tamén se intenta abordar con esta lei, non? Esta lei, digamos, non nace dun día para outro, senón que nace dun traballo de moitos anos, non? Entón, o camiño percorrido ata chegar a esa lei é un camiño longo, non? Podemos falar, por exemplo, do pacto local da auga. Estou vendo por aí caras de xente que eu coñecín no pacto local da auga, onde entre diputacións, concellos e augas, pois se foron abordando distintas temáticas relacionadas coa xestión da auga, se foron sentando unhas bases que un pouco que hoxe se tratou de refletir nesta lei, non? Tamén pois está todo o traballo de Augas de Galicia, de coñecemento de como funcionan todos eses sistemas de abastecemento, de saneamento, de depuración. Nos xestionamos moitas 30 depuradoras, temos feito moitos plans locais de saneamento, que é unha ferramenta de moito detalle para ver ben
non como funcionan eses sistemas de saneamento, en que fallan e en que non, ben, pois todo iso é punto de partida. Temos falado con moitas outras administracións para ver noutras partes como se abordan estes temas, que solucións se están propoñendo, e tratar de que o que nos proponemos pois sexa, digamos, que se acerta a garantía de que pode funcionar, porque hai outros sitios nos que se están abordando estes problemas dunha forma similar, non? Este tamén é un traballo de partida, e convocamos moitas reunións, falamos moito con veciños, con xestores, con empresas, con outras administracións, e nesta lei pois tamén tratamos de que se recolla un pouco todo isto que fomos aprendendo de todos vos. Entón, este é un pouco o punto de partida. Que solucións se proponen na lei? Ben, bueno, antes de falar das solucións, as solucións veñen impostas por unha serie de condicións, non? Entón, a lei o que intenta é, bueno, hai, digamos, hai un montón de leis, non? E hai un marco xurídico que non podemos cambiar desde unha lei de augas, non? Entón, intenta respetar pois ese marco xurídico, respetar esa autonomía local que xa hai, non? Entón, esas condicións son importantes nesta lei e se teñen moi en conta para plantexar esta solución, non? Entón, tendo en conta esas condicións, pois o que se aborda nesta lei, a solución que se propón nesta lei, pois trata de ser unha solución que sexa común para todos os concellos, que trate de mellorar os servizos que se ofrecen á cidadanía, e na axuda que preste a comunidade autónoma, pois que sexa unha axuda voluntaria, porque ao fin e ao cabo os que teñen a competencia en todo este ciclo de auga pois son os concellos, as deputacións, e o papel da comunidade autónoma pois só pode ser un papel voluntario, non? De aqueles concellos que queiran ou necesiten esta axuda, non? E ben, entón, xa, digamos, entrando xa un pouco máis en detalle do que se propón na lei, pois na lei, digamos, ten como dúas partes, non? Hai unha parte onde se establecen, digamos, unha serie de obxectivos e medidas, digamos, de carácter xeral para todos, non? E unha parte que é para aqueles concellos que necesiten a axuda autonómica, pois se establecen uns instrumentos concretos para poder dar esa axuda, non? Isto un pouco, estas dos partes son a que teñen a lei e que un pouco se recollen na propia estrutura da lei, non? Que, bueno, que tampouco imos entrar, non? Entón, con respecto á lei, bueno, pois a lei sí que establece, digamos, un marco, entón, para establecer ese marco, pois fai unha serie de definicións para que quede ben claro cal é o marco, e trata de aclarar unha serie de cuestións e poñer o foco nunha serie de cuestións que moitas veces non están claras ou suficientemente claras e son determinantes para que os problemas que existen se podan resolver ben. Pon un foco en que sempre hai unha administración que é titular dunhas infraestructuras, a veces é moi difícil saber cal é esa administración, pero sempre hai, vale? Entón, se define ben quen é esa administración pública titular de infraestructuras e se establecen uns criterios para os efectos desta lei determinar quen é esa administración titular, non? Sempre hai unha administración pública que é responsable dos servizos que se prestan, e tamén sempre hai unha administración que é a prestadora dos servicios, vale? En moitos casos, pois as tres administracións serán a mesma, non? Hai moitos casos nos que o concello é o titular das infraestructuras, o responsable dos servicios e quen presta o servicio, pero non sempre é así, entón, por iso é importante facer esta separación, non? E despois, no tocante ao saneamento, tamén se establecen, digamos, unhas definicións clave que xa viñan recollidas noutra normativa, pero que aquí se volven a recoller, que é o concepto de aglomeración urbana, vale? O concepto de saneamento e depuración, a clave está na aglomeración urbana, é dicir, no conxunto, o sea, esas aglomeracións poden estar formadas por un ou máis concellos, porque aí o que se intenta recoller é o conxunto de actividades que teñen que ser tratadas dunha forma conxunta, non? Entón, bueno, deso vai explicar moito mellor Judith, pero deso fala tamén a lei, e fala tamén de que ten que haber nesas cuestións
un ente que representa os concellos. Se só hai un concello e todo xestiona un concello, pois ese ente claramente será o concello, pero se non, se hai varios concellos, os concellos teñen que poñerse de acordo de algún xeito en quen os representa fronte a esas cuestións de saneamento. De isto tamén fala a lei. E fixa, digamos, uns procedementos, porque hai moitas cuestións que, se non hai procedimento, pois nas administracións volvemos tolos, non sabemos como facer, pois fixanse procedementos para facer as cousas, non? Para como delimitar esas aglomeracións, como fixalas, como fixar o ente público responsable, bueno, todas esas cuestións fixanse procedementos. E se establecen unha serie de medidas xa de ordenación que implican obrigas para Augas de Galicia, que son un pouco as que estamos, as primeiras obrigas que se establecen son as que estamos intentando abordar co plan de saneamento, que é un pouco que conta da Judith, pero establecense tamén obrigas para os responsables, non? Para as administracións responsables, non? Obrigas de, pois, as infraestructuras, a modo de exemplo, non? As infraestructuras, pois hai que revisalas periódicamente para ver como están, e se non están ben, pois hai que tomar medidas, non? A normativa hai que cumplila, non? E se non cumprimos, pois temos que ter accións concretas para tratar de cumplir, non? E despois hai outras medidas pois enfocadas hai medidas enfocadas ao rural, no sentido de que, bueno, pois sobre todo aquí en Galicia, pois hai moita fosa séptica e tal, pois hai que ver tamén como esas fosas sépticas tamén forman parte dos nosos sistemas de saneamento e depuración, pois hai que ver como xestionalas, pois hai que ver que depuradoras son capaces de xestionar esas fosas e ver como mellorar esas depuradoras para que se poida incrementar esa xestión. Establecense medidas para que coñezamos ben o que está pasando en todos os nosos sistemas de abastecemento e saneamento, é dicir, hai que medir os caudais de auga que están circulando, hai que medir a calidade de auga do que está circulando polas redes, porque se non sabemos o que pasa, dificilmente podemos detectar a tempo os problemas e buscar solucións, non? Pois diso fala tamén esta lei. Bueno, pois son ese tipo de medidas, non? E que ao final todas estas medidas que se establecen pois se traducen en que ten que haber unha planificación, non? Todos os responsables temos que ter unha mínima planificación. Estamos vendo tamén na seca, no? Onde nesa lei que citaba antes do ano de 2019 e incluso na lei do Plan Hidrolóxico Nacional se establecen obrigas de ter plans de seca e o vemos na seca de agora que os concellos que teñen un plan de seca son capaces de xestionar mellor esas situacións porque xa saben o que hai, xa teñen previsto o que facer, pois en todo o demais tamén hai que ter planificación, hai que ter plans de como están funcionando as redes de saneamento, hai que ter un control dos vertidos que se introducen nesa rede de saneamento, vale, todo ten que estar máis planificado para anticiparnos o máximo posible os problemas que hai. Diso fala esta lei, non? E despois se establecen medidas para prestar os servicios, vale, hai unhas medidas, bueno, pois moi xerais, no, de como mellorar a prestación dos servicios, eso o fundamental é ter claro cando, o sea, uns criterios básicos de cando imos dicir que un servicio de calidade, no? Para que todos teníamos como un objetivo claro de como ten que ser un servicio para que sexa de calidade, diso fala a lei, e despois uns objetivos de mellora. En a lei, con respecto a esta prestación dos servicios, que é un pouco, no, unha parte forte da lei, pois se establece que un posible apoio desde a comunidade autónoma aos concellos para mellorar esa prestación. Vale, o modelo de prestación autonómico que se establece na lei é un modelo voluntario, é dicir, non podemos alterar o réxime competencial existente, nin estamos nos objetivos da lei alteralos, senón que as competencias son locais, pois entón o que se ofrece nesta lei é unha alternativa para aqueles concellos que teñan algún tipo de problema, pois que teñan unha ferramenta máis para afrontar eses problemas que sexan unha ferramenta autonómica. Os que non teñen ningún tipo de problema, pois desta parte da lei non vai con eles. Os que están cumprindo toda a normativa, non teñen problemas nin de tipo técnico, nin administrativo, nin nada, pois esta parte non vai con eles. Pero somos conscientes de que hai moitos concellos nos que a xestión de auga
pois resultalles complicada, pois, porque son concellos que ao mellor non teñen técnicos, bueno, pola magnitude do concello, non? Hai concellos pequenos, hai outros concellos que, bueno, pois ás veces viven situacións administrativas complexas, bueno, pois para todos eses concellos é para os que se ofrece esta alternativa, non? Esta alternativa se basa, como todo o que ven na lei, na profesionalización, no coñecemento dos problemas que hai. Entón, o punto de partida para que esta prestación autonómica se poida desenvolver sempre vai ser unha especie de auditoría, non? Que un informe moi detallado de como está funcionando os servicios que ese concello quere que xestiona a comunidade autónoma para identificar ben cales son os problemas existentes desde un punto de vista técnico, administrativo, de xestión de custos e de necesidades de inversión. Vale? Ese é o punto de partida. E a partir de aí, pois establecerán unha serie de condicións que, se o Concello, digamos, está de acordo con elas, pois se materializarán nun convenio entre a Administración Autonómica e ese Concello para que neses servicios concretos, pois a Administración Autonómica faga a xestión en nome do Concello, é dicir, que se convirta a Administración Autonómica nunha entidade prestadora de servicios nese ámbito, non? Un aspecto bastante novedoso desta lei que incide, digamos, en todo o anterior é que na prestación que realiza a comunidade autónoma queremos que sexa unha prestación na que se optimice ao máximo toda a xestión do ciclo da auga. Entón, un aspecto que vai explicar con algo máis de detalle Carlos é que cando a xestión sexa autonómica vaise fixar no caso da depuración, uns volumes que se lle chaman volume mensual ordinario, é dicir, o volume que dun xeito normal, con funcionamento normal, se tería que xestionar nesa depuradora que asuma a Xunta de Galicia. Vale? Eses volumes son, digamos, un parámetro para ver se a xestión de todo o que chega á depuradora é unha xestión con uns mínimos de calidade ou non, porque o que pasa moitas veces é que a depuradora empeza a enviarse de todo, moito caudal, e non hai ningún control, digamos, dos vertidos á rede, e o que chega á depuradora incluso é peor que, bueno, case, o sea, fai que a depuradora non funcione, non? Entón, casi é peor que haxe unha depuradora por estarse aí acumulando, digamos, un montón de cousas que a depuradora non é capaz de tratar. Pois eso vaise limitar, digamos, nesta xestión, pois a través do establecemento destes volumes mensuais e duns puntos de control onde se vai controlar o que está chegando a esas instalacións en todo momento, non? E tamén, digamos, de toda esa análise, pois poden surdir a necesidade de facer investimentos para que as instalacións pois cumpran o mínimo necesario para poder facer unha xestión razonable. Tamén na lei se fala deses investimentos e se establece a obriga para a comunidade autónoma de que un tercio deses investimentos, aínda que son instalacións locais, pois o ten que poñer a comunidade autónoma. Vale, pois diso tamén se fala nesta lei. E despois, con respecto a esa xestión que faga a comunidade autónoma, pois establece un sistema tarifario que é unha adaptación do sistema tarifario que xa existe na actualidade, non? Ahora mesmo, nas depuradoras que xa xestionamos nós, estáse cobrando un coeficiente vertido, bueno, pois pasa a chamarse canon de xestión de depuradoras, e se pasamos a xestionar algún tipo de rede de abastecemento e de saneamento, pois a parte que se xestione terá que eliminarse da xestión local e, polo tanto, as tarifas locais terán que reducirse nesa parte e pasará a cobralas a comunidade autónoma. Bueno, pois diso tamén se fala na lei, que é un pouco o que vai comentar Carlos. Vale, entón, isto é un poquinho a introducción que eu quería facer, e agora comentar un pouco máis de detalle, Carlos, todos estes aspectos concretos de cando a xestión é autonómica. Vale, este que ser un poquinho máis cortos, porque... Sí, no. Hola, escoitaseme, sí. Está poniendo...
Bueno, vou empezando, ainda que non estea. A ver, eu, despois da ponencia de Gonzalo, vou pasar a explicar un pouco o que ven a ser o título 3 da lei, que fala das tasas que vai aplicar a Augas de Galicia dentro da xestión do ciclo integral da auga, cando Augas de Galicia actúa como actor dentro deso, cando é prestadora do servicio directamente, non? Entonces, a ver se paso para seguinte. Ya está. Entonces, bueno, xa fixe un pequeno avance Gonzalo, pero bueno, o primeiro que imos falar é do canon de xestión depuradoras, non? Esta tasa ven a substituir o que xa estamos aplicando, que é o coeficiente de vertedura, que é unha tasa que leva aplicándose do ano 2012, porque levamos gestionando depuradoras desde antes do 2012 incluso. Entonces, por que temos que facer este cambio? Bueno, aparte de cambiar o nome, que para ter un nome máis acorde, pois tamén se ve a necesidade de entrar no componente da tasa, porque víamos que estamos, despois da experiencia de 10 anos de xestión, vemos que hai un déficit tarifario, o sea, temos un rendemento do 50% sobre o que custa o servicio, non? Entón, estamos, como consecuencia, pues, estamos incumplindo, digamos, a propia directiva marco da auga no tema do principio de recuperación de custe dos servicios, o principio de equivalencia, que é un principio ordenador de tasas que está tanto na lei de tasas do Estado como na lei de tasas de Galicia, que di que o que se recaude polas tasas debe tender a igualar o que custa o servicio, e por outro lado tamén incluso o principio tributario de equitativa distribución da carga tributaria, na medida en que se nos recaudamos 10 millóns de euros, digo, o servicio custa 10 millóns de euros e nos recaudamos 5, obviamente esos 5 millóns tamén hai que pagalos. E onde van a salir? Pois posiblemente de outras partes, como pode ser do canon de auga, que é un tributo que se recauda a nivel autonómico e que finalmente está para pagar unha parte dos servicios simplemente duns cidadáns ou dunhas empresas. Certamente estamos subvencionando unha parte a costa do que pagan o resto dos galegos, non? Entonces, como solucionamos este desequilibrio económico-financiero? Pois obviamente, cando hai esta balanza, pois aumentando ingresos ou diminuindo custos, non? Entonces, o aumento de ingresos, cando estamos falando dun sistema tarifario, pois obviamente, se subimos a tarifa, en principio vamos a recaudar máis, non? Teóricamente, se subimos o doble a tarifa, imos a recaudar o doble. Isto non é así tampouco, necesariamente. Podemos verlo ahora, mesmo co que está pasando coa luz, non? Obviamente, que suba a tarifa da luz vai implicar tamén un cambio de comportamentos na xente. A xente agora, a base de que se subiu a tarifa da luz, pois está vigilando pois, apagar a luz, está reducindo o consumo eléctrico de alguna maneira. Entonces vemos que hai un certo cambio de hábitos, que en certa medida é o que buscan os tributos ambientais. Os tributos ambientais teñen a súa componente tributaria, pero tamén teñen a súa componente extrafiscal, que é cambio de hábitos de comportamento, non? Se nos no canon de auga estamos cobrando unha empresa porque contamina moito, o objetivo tamén é que esa empresa se dé a conta de que se contamina menos, vai pagar menos. Entón, buscamos eses cambios de hábitos, non? Por outro lado, os ingresos tamén se poden aumentar aumentando a masa pasiva. Se facemos que paguen máis, pois tamén se pode incrementar os ingresos, non? Neste caso, imos ver que, por exemplo, vamos a plasmalo, no que xa adiantou un pouco Gonzalo, que no tema dos usos urbanos. Os usos urbanos que ven a ser o que imos cobrar polo exceso de agua que chega a depuradora sobre o teóricamente previsto, pois é algo que antes non se cobraba e agora se vai a pasar a cobrar, non? Por aí temos tamén un aumento de ingresos. Pero tamén podemos conseguirlo reducindo custos. Como reducimos custos? Pois no que estou dicindo ahora. Se un concello ten que pagar porque a depuradora chega a 20.000 metros cúbicos de máis sobre o previsto, pois ese concello pode ter dúas opcións, ou sigue pagando esos 20.000 metros cúbicos ou toma decisións dentro da súa rede para comprobar por que está chegando ese volumen superior ao que tiña que chegar. Entón, se el consigue reducir iso, pois tamén chega menos a depuradora e tamén reducimos os custos, non? Entón, isto pois, nos conduce a conseguir o que buscamos aquí, un equilibrio económico-financeiro, non? Entón, como se plasmou isto na lei? Bueno, hai un pouco de todo o que dicen, pois está nesta lei. Aquí hai unhas poucas cousas que se modificaron desde o punto de vista da tarifas, que tampouco vou parar moito. Nos usos domésticos, principalmente, pois sabíamos que había un tramo gratuito no primeiro tramo, que para unha vivenda tipo de 3 personas eran 6 metros cúbicos, que non se pagaba, e aparte tiña unha cota fixa reducida, non? Isto desaparece, non? Desaparece porque, cando estamos falando dunha tasa por un servizo, na medida en que ti te verten un metro cúbico, ti tens que depurar un metro cúbico, se te verten 5, tens que depurar 5, o sea, non é normal pois que non se cobre, o sea, hai que recuperar ese servicio tamén e cobrar por esos metros cúbicos depurados. Se establece unha tarifa un pouco máis baixa que o que ven a ser o segundo tramo, pero desaparece esa parte gratuita. E despois hai unha serie de modificacións, tampouco vou entrar moito, sobre todo porque non temos tempo, de tarifas bueno, que afectan o incremento de ingresos, non? Pero vamos a pararnos un pouco máis nos usos urbanos pola novidade que representa.
Os usos urbanos, na medida en que Augas de Galicia asume unha depuradora, está asumindo a parte final dun sistema de saneamento, co cal non ten intervención sobre a rede de saneamento. Entón se atopa con que o mellor asume esa depuradora e chega un volumen que non era esperado, chega unha concentración que non era esperada. Entón, desta maneira, o que buscamos é nos imos cobrar, pero para conseguir que os concellos interveñan na súa rede e averigüen por que chega ese volumen en exceso ou por que chega esa concentración en exceso sobre o teóricamente previsto, non? Entonces, bueno, desde o punto de vista da concentración contaminante, a propia lei a que di cales son esos límites, e no tema dos volumes vai ser o propio convenio cando se asuma esa xestión a que determine cal é o volumen que ten que chegar por factores demográficos, factores de población, de actividade empresarial e demais, non? Este, como é novedoso, vou poñer un pequeno exempliño de como se calcula isto, non? Entón, se, por exemplo, nós temos conveniado un volumen de 100.000 metros cúbicos ao mes e chegan 120.000, hai un exceso de 20.000 metros cúbicos, non? Sobre o previsto. E, por outro lado, facemos analíticas na entrada da depuradora ou nos puntos de control, cando é unha depuradora que presta servicios a varios concellos, e, pois, atopamos, por exemplo, estes valores de resultado, non? Entonces, como se calcula na parte asociada ao volume? Pois de unha maneira moi sinxela, non? É directamente coller o volume que está en exceso, ese volumen lle aplicamos directamente a tarifa que establece a lei, e con iso pues, sabemos o que teria que pagar por ese volumen en exceso. Por outro lado, no que é asociado a carga contaminante, neste caso collemos non o volumen en exceso, sino todo o volumen. Se chegan 600 de cubo cando tiña que chegar 500, pois digamos que non é polo exceso, é por todo o volumen que chega. Entón, neste caso, collemos todo o volume que entra na depuradora. Isto multiplicámoslo pola tarifa que establece a lei e polo coeficiente de contaminación. O coeficiente de contaminación é moi sinxelo de calcular, nos complicamos moito a vida, non? Realmente, pois, se mira cantos parámetros exceden sobre o límite e eso vai dar lugar a unha multiplicación, pois neste caso son dous parámetros os que exceden, e eso vai dar lugar a que se calcule pois isto e nos o temos o que representa, non? Este concello teria que pagar, pois a suma estes dous conceptos. Pero aquí quero pararme en que vexamos, o importante que vexamos, que se un concello verde unha cantidad inferior ao que ten conveniado ou a concentración contaminante que entra está dentro dos límites establecidos, non van ter que pagar nada, vale? Este é unha parte que se ve claramente a naturaleza extrafiscal de isto, de maneira que non é tanto recaudatorio, sino que o que busca é recaudar cero. O objetivo é que cando a nós non chega na depuradora, asumimos unha depuradora que non chegue o que ten que chegar. O sea, o objetivo que busca Augas de Galicia con isto é conseguir recaudar cero por isto. Por que? Por eso significará que non está chegando a depuradora o que ten que chegar, vale? E con isto acabo co canon de xestión depuradora, estou indo un pouco rápido, pero a ver. É que de feito quedanlle 5 minutos a Judith. Bueno, ben. Pois veña, no canon de xestión de rede de colectores este é unha nova taxa que, bueno, porque é un novo servicio, non? Augas de Galicia, en caso de que algún concello que actualmente non temos ningún quera que sostenemos unha parte, bueno, un concello, varios concellos, unha parte da rede de colectores, pois podería pedilo, e digamos, isto ven a ser, bueno, esta lei ten unha certa naturaleza de carta de servicios, ven a ser como un menú de restaurante, eu ofrezote isto a este precio, non? Entonces aquí vemos pois que se configura moi parecido ao que ven ao ser o canon de xestión de depuradoras, con algúns pequenos matices de que desaparece a variable de carga contaminante, porque na depuración sí é importante saber canta de cubo chega, se é máis ou menos, pero aquí non é tan importante cando estamos falando de rede de colectores. O que si hai un coeficiente de explotación que se vai definir en cada convenio cando se asuma, e vai depender, obviamente, de que se asuma desa rede de colectores. Non mesmo asumir 2 km de rede que 10 km de rede, asumir unha rede que vai por gravedade que unha rede que hai que bombear e hai uns costes asociados. Entonces, eso vai se definir tamén no convenio e vai a ser un coeficiente que vai aplicar sobre todas as tarifas que de usos domésticos, asimilados, usos urbanos, todos van a estar aí aplicados por este coeficiente, vale? E ora o canon de xestión de abastecemento. Isto tamén é unha nova tasa, pero non é un novo servicio, vale? Augas de Galicia leva prestando servicio de abastecemento en alta desde fai anos, vale? Na marxe dereita da Ría da Orosa prestamos servicio de abastecemento en alta a 10 concellos, e o único que se fai con esta lei é en certa medida darlle naturaleza de tasa, non? Hasta ahora estamos falando dun precio convenial que estaba no convenio, e agora vamos darlle naturaleza de tasa, e desa maneira tamén abrimos a posibilidad que todos os concellos que queran integrarse en algún sistema ou que queran que Augas de Galicia lle xestione a etapa en conxunto tal, pois que tamén saiba que aterse e sabemos o que vai ter que pagar, non? O modelo moi sinxelo, só un suxeito pasivo, pois se paga por unha cota fixa asociada ao diámetro do contador, polo disponibilidade do servicio, e despois unha parte variable que vai asociado ao volume realmente suministrado.
E con isto acabo a parte das tasas, vale, propias que se crean. O único que quero facer mención, que a lei esta tamén se fai unha disposición final importante na que se modifican varios aspectos da Lei de Augas de Galicia, vale, e que afecta directamente o canon da auga, vale, hai unha serie de modificacións que afectan, bueno, o coeficiente zona sensible para que tamén paguen os vertidos indirectos os que empresas que vertan indirectamente a zonas sensibles, o nitróxeno fósforo con un plus, digamos. Tamén se están tendo en conta as instalacións hidroeléctricas de bombeo, que se está vendo na prensa que hai previsto instalarse instalacións hidroeléctricas que hasta ahora en Galicia non as había e vai a velas. Entonces xa aquí nos adiantamos un pouco a realidade, xa temos previsto como imos a cobrar esa detracción do dominio público hidráulico para esas estacións de bombeo que están pensado en implantarse en Galicia. Algúnas modificacións de obrigas formais tamén, e principalmente o que quería centrarme nas perdas de agua en redes de abastecemento, vale? Desde o 1 de xaneiro de 2023, Augas de Galicia Asunta, vamos a empezar a cobrar o que ven a ser polas perdas de auga nas redes de abastecemento. Isto é un mandato que está basado na Lei 9/2019 que xa obrigaba a Augas de, a Consello da Xunta a aprobar un anteproxecto de lei polo cal, a partir de que daban 3 anos de plazo para que se reduciran ese nivel de pérdidas, entonces dábanos dúas opcións, ou ben modificar o canon de agua ou crear un tributo novo para xestionar e para cobrar ese exceso de agua, vale? Augas de Galicia optou pola vía de modificar o canon de auga. Daí que esta disposición adicional, se a mirades, vedes que se modifican moitos artigos da lei, pero é para introducir esta dentro do feito imponible, dentro da base imponible e dentro de moitos outros costos. Se tocan moitos artigos, vale? O que fixemos é, de acordo con mandato, pues establecer que os que teñan unha pérdida por encima do 20% van ter que pagar esa tarifa, vale? Se un concello ten unhas pérdidas do 25%, vai ter que pagar o 5% en exceso a esa tarifa. Isto, ao igual que dixen antes cos usos urbanos, nace con vocación tamén de non ter que cobralo, vale? O objetivo de Augas de Galicia é que se recaude 0 euros por isto. O objetivo é que os concellos e que as pérdidas de auga se reduzan a ese nivel, o sea, non nace con intención de un afán regulatorio, é unha medida incentivadora dun comportamento que se actúe sobre esas redes e conseguir reducir esos niveles de fuga para conseguir que isto sexa cero, vale? E acabei. Eu iba vos facer... Gonzalo dime que non pode, porque non se pode quedar a mesa redonda. Eu iba vos facer unha proposta, non sei se... Podedes vos quedar a mesa redonda? Sí. Que despois... Entón... pareceche que che cedamos non 5, sino 10 minutos da mesa redonda e faz a tua intervención e que vexo unhas ganas de levantar mans e todo eso por aí, de cousas que quedaron por aquí e tal. Entón retomamos con 5 minutiños na mesa redonda e despois a xente pode facer as preguntas e... Sí, parece ben. Bueno, pois entón quedamos así. Agora vos dirixirán, ao final do pasillo temos a pausa para o café, vale, que é na Escola de Hostelería, e despois retomamos. Venga, gracias. Disculpa polo atraco, pero así